reis magos que ven cansadísimos. Chegaron aquí e viñan tan ajetreados o viaxe que se tiveron que ir ao servicio porque se demoraron un poquinho para subir al río. Bueno, queridos reis magos, benvidos a Cea, aquí tes os nenos e as nenas, o concello de Cea, e bueno, e da cruz que non son o concello de Cea, todos son ben recibidos. Eu estuve preguntando aos nais e aos pais deles se votaran ben para ver se podíades ver moitos regalos e dixeron que sí, a maioría ben, uns non están ben, uns comen mal, outros non comen nada, pero bueno, eu creo que a partir de este ano van todos a comer ben para ser máis fortes, máis grandes e etc. Por eso vos pido que teñades esa generosidade entendedes, non? A ver, a contesta a ver, supoño que me entendedes e bueno, o meu non, eu creo que diga bastante moito, pero algo vai entender. Eu vai moi cansado, vendo o sul de África e empezar a Concordia, pero claro, cando cheguedes supoño que estarán dormindo, por eso lle digo aos pais que estén atentos para invitar aos reis magos a algo, que non se van así de batía, porque se van de batía van de non volvemos máis a ter, pero eu creo que os pais e a nai vai tamén van a dar pais a ter non van de ter seguro ou quantas anos van pois para ter exquisito e rico e van a conseguir con unha copa de portamento o único sitio que vai haber por café Pedrón do ano pasado peche un porco unha cosa Pedrón, para este non me dou tanto este quedou máis ou menos en fin, agora Rosana, que eres a encargada que nos vai dar. Bueno, ahora sabedes que xa para un concurso de postales, cada ano poden participar todos os que queirades, vale? Hai que pintar un pouco, aproveitar os rocoles. Entón, parece ser que algúns nos fixeron ao concello a postal e nos enviamos aos Reis Magos. Entón, se volveron as traer e viñan cargados coas postales, pero a parte da postal que traía un regaliño con cada postal. Entón, vamos vos ir chamando e vamos guardar os que participastes, que vos pido ya todos un aplauso porque fixestes a postal, aquí está no forma. Por ejemplo, Hugo López, de 10 años, un aplauso. Si no sei se fue Hugo, a ver, que está dando a falar, explíquele que o público vosotros menos que pintaches este ano. Sí, ahora. O regalo despois, todo o invitación. Un rapaz, unhas estrelas, unha lúa e outra estela. A ver,